O plan de xestión desenvolvido pola Confraría de Rianxo dende a entrada da nova directiva comezou a dar os seus froitos. Unha maior flexibilidade na explotación e comercialización dos recursos, unida a unha máis que positiva campaña marisqueira, traduciuse nun superávit de 11.000 euros nas contas do pósito. Traballamos de outra forma diferente. Aquí traballábamos os 6 meses e todos os días. O ano pasado traballábamos 4 días, en temporadas que víamos que cotizaban ben o que a ameixa, subíamos os kilos, traballábamos según o precio. Baixábamos kilos ou cerrábamos cando baixaba dun precio máis ou menos que tiñamos patado o cabildo e subíamos kilos cando non baixaba dun precio. Queras ou non, a pouca produción que se pode ter, sacalle moita rentabilidade, sí. E iso foi gracias a esa gestión. E gracias tamén un pouquiño a que apareceu un pouco de berberecho este ano, a verdad, que nos lombos. Esta boa situación económica permitiu ademais concluir o ERE temporal que afectaba ao persoal da confraría. O ERE acababa só para vigilantes, o que fixemos aos vigilantes sacouse o ERE, pasaron a cobrar o que é o 100%, bueno, que antes cobraban igual, de diferente forma, pero bueno, sacouse o ERE porque chegamos ao tope marcado que eran 3.400 millóns. O que fixemos foi unha reunión de Xunta Xeral, ou polo menos eu pensaba, e falei que a secretaria tamén era o máis lógico de facer, como elas este ano, ainda que tiña a reducción de jornada, o que solicitamos na Xunta Xeral é que se acaba o ERE, acaba para todos. Non acaba só para un sector e para outro non, porque ao fin e ao cabo todos somos responsables da gestión, uns máis, outros menos, pero se aquí vamos todos a un, ou senón ou mollámonos todos ou non se molla nadie. Solicitamos á Xunta Xeral da Cofradía a anulación do ERE para esa parte de oficinas, e máis de lonja, aceptárono e sacamos o que é o ERE, que aí está o beneficio que tuvemos este ano, que, a ver, non foi moito, foron 11.000 euros. Ademais do remanente con que conta o pósito, cabe destacar o investimento de 40.000 euros destinados á rexeneración de parte dun banco marisqueiro para mellorar a súa produtividade.